Bueno, pois eu chámome Suso, nací no Parral, no lugar que se chama Sexe, son conocido por Suso de Sexe. Sempre me gustou moito cantar. Xa de chavaliño cantábamos nas festas, eu era un dos que estaba sempre na brecha. E eso, e máis no lindeiro, alindando nas vacas. E ben viña, eu quedaba moi ben as cancións, todas as cancións vellas e todo eso. Eu escoitábaas unha vez e xa estaba, xa me quedaban, eh? Pa eso era. Despois tamén estuve 6 meses estudiando música. A primeira raba, pois, xa pasara, e despois por motivos do traballo e eso, pois, deixei, pasoume. Eu estaba en unha orquesta de Villaba. E así fun tirando. Esa, como se chamaba a orquesta que estabas? E en que ano foi iso? Ui, eso foi no, vamos a ver, eso foi por exemplo, 58 ou por aí. Antes de empezar a traballar? Antes de empezar a traballar eu, claro, sí. E logo, por que traballo deixache? Porque tiñamos unha canteira que aí no Santa do Carballo, entonces eu era o que estaba ao frente da canteira. Mandamos a pedra aquí todo pa as calles da Calvo Sotelo, cando se fixo aquí a fábrica e todo eso. Eu era o que estaba alí, tiñamos alí uns obreros que... Era da túa propiedade? Sí. Entonces, pois, por eso, tuve que deixeina, porque senón non lle daba atendida e facía falta na casa. E foi o motivo ese. E, pois, claro. Pero nunca deixache de cantar. Cantar, cantei sempre. E sigo cantando. Eu levántome pola mañá xa cantando. E cando estás de mal humor tamén cantas? Eu penso, canto sempre. E cando tes penas tamén cantas pa curar as penas? Canto sempre. A min cantar gustoume sempre moito cantar. Xa digo, íbamos por aí os da parroquia da Parral, íbamos ás festas e por aí xuntábamos, eu era o primeiro que se empezaba xa a cantar. Comigo había outros que éramos uns cuantos e cantamos moi ben. A que festas ibades para cantar, digamos? Pois, por exemplo, íbamos a... Bueno, non cantamos todas as festas, pero festas así máis Santa Mariña en Cabreiros, en Piñeiro Rosario, e despois polas festas pola patrona de alí do Parral San Juan, pois por todas, onde nos xuntábamos alí había, onde nos xuntábamos os do Parral, alí había. E ti sempre facías de vocalista? Si, eu era o que empezaba sempre atrás de mí, pero había allí moitos compañeiros meus que cantaban moi ben. E moi ben, moi ben. Tocas algún instrumento? No. No, nunca. E cando aprendiche música, que aprendiche? Solfeo? Sí. E aínda te acordas? Pouco me acordo agora, porque son moitos anos, eh. Unha canción que aprendín eu de moi novo. Un señor dalí, veciño meu, moi... E sabía... E foi un... Íbamos de noite cando se collía o maíz e todo eso, nas que se chamaban as folladas quitarllas. Entonces eran... E sabía esas cancións, e ensiñounos así, e eu collín a canción, que hai moitos anos, porque ha de haber 70 e pico de anos, ao mellor. Madre mía. Somos pobres cesteiros, non temos que comer. Pobriños de nesotros, de fame imos morrer. Somos pobres cesteiros, non temos que facer. Vámonos polo mundo con cestos a vender. Vámonos polo mundo con cestos a vender, chamando polas mulleres que non los veñan ver. Que son bos cestos, que son, que como os meus non hai ningún bon, que son bos cestos, mírenos ben, que como os meus non vende ninguén. O domingo de Antroido, martes de carnaval, salen as rapaciñas vestidas de percal. Aquelas señoritas salen ao mirador, falando polos dedos palabriñas de amor. Van pola calle telín, telín, parecen rosas no mes de abril. Vamos nesotros, vamos tamén, pero nesotros non somos ninguén. O domingo de Antroido, martes de carnaval, salen as ferrolanas vestidas de percal. Aquelas señoritas salen ao mirador, falando polos dedos palabriñas de amor. Van pola calle telín, telín, parecen rosas no mes de abril. Vamos nesotros, vamos tamén, pero nesotros non somos ninguén. Esta que fora feita por un aí de parte de Santa Vallo, por aí, un fulano. Según me din agora a min, tamén me enseñou o señor este, parece un. Bueno, vámonos a escoitar, que é o mellor. Tiña 18 anos cando o amor comecei, e ca miña pouca sorte pouco tempo enamorei. Tomei amor con menina, era orfa e sin pai, era pobre e infeliz, vivía con súa nai. Súa nai outra non tiña, que que amor non tivera. Murmuramos ás escondidas pa que a mai non llo soubera. Murmuramos 9 meses, 9 meses sin cesar. Ao cabo dos 9 meses deuche unha enfermedad, unha enfermedad moi mala, chamada febre amarela. E ao cabo dos 9 meses toma morte conta dela. Chama nai á cabeceira, chama con gran dolor, non entrega alma a Deus sin falar co meu amor. Morte, morte, eu de ti tener mil queixas, quen debes levar non levas, quen debes deixar non deixas. Aló cando eu era mozo, tiña 2 anos cumplidos, iba a ver unha nena guapa, filla de Xan dos Despidos. Eu levaba un pau tan grande. As nais iban sempre cas fillas, que nos deixaban ir solas ás festas. Por acordaros. Sí. Así como que contei. Sí. Entonces, pois, estaba nunha festa. E había dúas que foron cas fillas, tiñan cada unha a súa filla. A unha tiña mozo, unha filla, unha dunha tiña mozo, a outra non, era fea, non tiña. E andaban dous rapaces, eu conocíaos. E estaban as dúas, as máis das dúas fillas esas, sentábanse a un lado da festa, eh? Estaban, víase que falaban moito, non? Dixe, que estarán falando, que estarán? E dixo un ao outro, que eran dous compañeros, as festas íbamos para o asunto das mozas, pois, á última hora xa, ás 12 da noite, por aí, tanto, eh. E dixo, ai, que estarán falando? A quen lle estarán batindo que teñen unha conversación e tal? Entón dixo eu que o que non tiña moza, dixo eu, ti quédate aí pola festa, que eu vou mirar aí por detrás a ver. E foi mirar por detrás a ver o que estaba, dixo que de min non desconfían, eh. Foi alí por detrás e estaban co que vou cantar. Estaban falando de eso. A dunha tiña mozo, xa había moito que o tiña, a da outra non tiña nada. Unha queixábase porque levaba moitos anos coa outra, queixábase porque a dele non tiña nada. E así. E a canción é esta. Dúas vellas nunha festa, unha outra lle dicía que a súa filla modesta, que moi pouca sorte tiña. Vai facer uns 3 anos que acompaño ao rapaz e xa me ten a cabeza igual que un tastarabás. Ten paciencia, Carolina, que así Dios me axude, tuvo suerte brava e moito peo la miña, que non hai quen lle diga nada. Pa ter un como da miña, que eu non son xorde ben ollo, fundan igual que unha xiva nas oscuras do alboio. E máis esta temporada houbo unha limpa doente, foi unha boa fornada. Antes de vela casada, miña niniña de mala maneira, vou de romería a portas pa que me quede solteira. Tápame, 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 que tengo frío. ¿Cómo quieres que te tape si yo no soy tu marido? Tápame, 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 que estoy helada. Para mí sería taparte la felicidad soñada. Que como la camelaba, que como la camelé. Entraba la medianoche, salía el amanecer. En donde le puse la mano, se la puse en la cabeza, que no se llama cabeza, que se llama Montoscuro. Adiós, Montoscuro de Avilés de Gijón. Cría la patria, cría el leisón, que como la camelaba, que como la camelé. Entraba la medianoche, salía el amanecer. En donde le puse la mano, se la puse en la frente, que no se llama frente, que se llama Montellano. Adiós, Montellano, Montoscuro de Avilés de Gijón. Cría la patria, cría el leisón, que como la camelaba, que como la camelé. Entraba la medianoche, salía al amanecer. En donde le puse la mano, se la puse en los ojos, que no se llaman ojos, que se llaman Miravalles. Adiós, Miravalles, Montellano, Montescuro, de Avilés de Gijón. Cría la patria, cría Leisón, que como la camelaba, que como la camelé. Entraba la medianoche, salía el amanecer. En donde le puse la mano, se la puse en la nariz, que no se llama nariz, que se llama trompetera. Adiós, trompetera, Miravalles, Montellano, Montoscuro, de Avilés de Gijón. Cría la patria, cría Leisón, que como la camelaba, que como la camelé. Entraba la medianoche, salía al amanecer. En donde le puse la mano, se la puse en la boca, que no se llama boca, que se llama tragapanes. Adiós, tragapanes, trompetera, Miravalle, Montellano, Montoscuro, de Avilés de Gijón. Cría la patria, cría Leisón, en donde le puse la Que como la como la camelaba, que como la camelé. Entraba la medianoche, salía el amanecer. En donde le puse la mano, se la puse en las tres tetas, que no se llaman tetas, que se llaman margaritas. Adiós, margaritas, tragapanes, trompetera, Miravalles, Montellano, Montoscuro de Avilés de Gijón. Cría la patria, cría Leisón, en donde le puse la... que como la camelaba, que como la camelé. Entraba la medianoche, salía el amanecer. En donde le puse la mano, se la puse en el ombligo, que no se llama ombligo, que se llama botón de nuevo mundo. Adiós, botón de nuevo mundo, margaritas, tragapanes, trompetera, Miravalles, Montellano, Montoscuro, de Avilés de Gijón. Cría la patria, cría Leisón, que como la camelaba, que como la camelé. Entraba la medianoche, salía el amanecer. En donde le puse la mano, se la puse, que no se llama así, que se llama perdición de los hombres. Adiós, perdición de los hombres, botón del nuevo mundo, margaritas, tragapanes, trompetera, Miravalles, Montoscuro, de Avilés de Gijón. Cría la patria, cría Leisón, que como la camelaba, que como la camelé. Entraba la medianoche, salía el amanecer. En donde le puse la mano, se la puse en el culo, que no se llama culo, que se llama chimenea de mal humo. Adiós, chimenea de mal humo, perdición de los hombres, botón de nuevo mundo, margaritas, tragapanes, trompetera, Miravalles, Montellano, Montoscuro, de Avilés de Gijón. Cría la patria, cría Leisón. Esta non estaba ben ensaiada aínda. Dedín, dedín, chamarroquín, cando o rei por aquí pasou, todas as aves convidou, solo unha que deixou, e que la foi de gran pesar. Xandular, vaite deitar tras la casa de teu tío, donde che hei dir mandar. Entonces mirabas un... Esta noite hei de ir a verte. Esa xa a he moitas veces. Sí. Esta noite hei de ir a verte, niniña, non teñas medo. Deixa a porta trancada, ai, cunha palla de centeo. Esta noite e maila outra, e maila outra pasada, abalei unha pereira, ai, que nunca foi abalada. Dóenche os ollos, rapaza, tamén me doen os meus. Vámonos lavar ao río, ai, donde a troita lava os seus. Maruxiña da Fornela, si queres faigoche un bolo, si mo fas faimo de millo, de centeo non cho como. E pa que non digan que tal e que cual, que daquí saleu e que non volveu. Nin eu alá fun, nin ela aquí veu, nin eu llo pedín, nin ela mo deu. Maruxiña da Fornela, si queres faigoche un bolo, si mo fas faimo de millo, co centeio non cho como. A miña burriña cando vai pa feira, ai, a miña burriña xa non é quen a queira. Chiña de frío e máis de xeada, ai, a miña burriña sempre anda cargada. Que tenga habitantes la luna, pueda que sí, pueda que no, que el rico no tenga fortuna, pueda que sí, pueda que no, que se vuelva blanca una negra, pueda que sí, pueda que no. Ay, es que ayer ya le zumba la suegra, a eso sí que nunca se vio. Busqué una mocita, me quise casar, me dijo un amigo: te vas a clavar, porque en este mundo no hay cosa peor, echarse una suegra, y así me contó. No quise escucharlo y al fin me casé, los platos volaban ya en el primer mes, y a cabo de un año corriendo salí, pisando mi sombra, cantando yo así: que tenga habitantes la luna, pueda que sí, pueda que no, que el rico no tenga fortuna, pueda que sí, pueda que no, que se vuelva blanca una negra, pueda que sí, pueda que no. Ay, es que ayer ya le zumba la suegra, a eso sí que nunca se vio. É un pouco, non sei. Pero o que sabes, o pouco que sabes, como era? Como era? Pois, penso eran os canteiros das... Canteiros. Os canteiros. Canteiros. Xa era moi porriñola a miña chila, que é, por exemplo, a filla. Sí, a miña chila. Xa era moi porriñola tamén. Os lumberros, eran os lumberros de Tonxe, xa eran moi porriñolos. E así cousas, pero esas eu non, eses eran os canteiros que canta. Eu sabía unhas palabras así, pero non. Xa era Buxida, a chila que misman os lumbernos de Moi, a chila que misman os lumbernos de Moi, Moi era eu, e así, como, bueno, cousas destas. Pero esa non sei moitas. Esa está moi ben, esas eran os canteiros.